A Asociación Provincial de Industrias da Primeira Transformación da Madeira da Coruña escolleu TES para a súa Asemblea Xeral, unha reunión dos seus membros na que se fixo balance do estado do sector e da propagación das especies foráneas. A Casa da Cultura de Outes acolleu hoxe a Asemblea Xeral de Apralco, onde deceas de empresas forestais se reuniron para analizar as claves e o futuro do sector. Apralco é a Delegación Provincial de FEARMAGA, a Federación Empresarial de Aserradores e Rematantes de Galicia, que hoxe en Outes debatiu arredor de diferentes temas sobre os seguintes retos do sector. A Asamblea General de Socios de Apralco facémola cada ano nun distrito forestal da provincia da Coruña e por rotación tocoulle ao Concello de Outes, que xa tuéramos aquí máis veces, porque é o distrito da Barbanza. Intentamos no seu momento facer un acordo marco entre a Federación e a FEGAN, pero ese documento ou ese acordo non chegou a salir. Galicia trátase dun dos territorios onde máis peso ten o sector madeireiro. Con especies autóctonas de gran valor como o piñeiro, Apralco busca agora a convivencia destas árbores con outras foráneas como o eucalipto. Sobre a colaboración cos concellos da provincia para favorecer o traballo entre as administracións, o presidente de Apralco asegura que se tratou de chegar a un acordo marco, pero que non foi posible chegar a resolvelo. Si en Galicia é moi diversa, cada terra, cada zona de Galicia pode producir unha especie distinta. Nós estamos a favor de que haya unha diversidade, tanto tamén de plantas autónomas, frondosas, como piñeiro, tanto pino do país como pino radiada, que é o que máis prolifera, e depois dous tipos de eucalipto. Evidentemente hai unha industria moi potente. Aportamos, en general, todo o que é o sector, aportase aproximadamente un 4% do PIB galego. Na provincia de Coruña temos que contextualizalo en Galicia, sí, porque Apralco é unha entidade que está integrada en FEARMAGA, que é Federación Gallega, que aglutina Coruña, Pontevedra e Ourense. Lugo se marchou no seu día. Entonces, ahora estamos nesta asamblea, estuvemos falando da moratoria do eucalipto, da preocupación que temos para que a xente plante pino, porque temos unha industria que soporta moita riqueza, sempre cando haya un recurso como é o pino, pero claro, para iso ten que haber pino de unha calidade, de un genéticamente preparado, toda unha serie de circunstancias.